segundeiro dun reloxo, unha estrela fugaz, resolver enigmas compensa. O episodio de hoxe revelanos o segredo oculto tras o secuestro dos Turnix. A verdade sempre sai á luz. Podo parecer un cativo, pero teño o caletre dun adulto. Son o detective Conan. Aquela luz brillará, dime que por fin o misterio resolto está. Como imaginar cando me sinto triste soa que os amigos están xunto a ti e ti aquí non me abandonas, non o podo evitar. Choro sen parar. Se penso en ti, por onde andarás, que te retén que non volves. Este corazón que bate a ter por ti está desesperado. O detective Conan.